Somos Nora e Nereide e estamos xunto cos nosos compañeiros. Estamos na Radio Fábrica de Poetas de Bibli Poeta Díaz Castro e Vitiriz. Non olvidaríades o noso lema, por se olvidastes, ímolo repetir. Un poema bonito e todo comeza cun sorriso. Agora que o recordastes, imos comezar. Hoxe, o noso compañeiro Bruno vai nos presentar o derradeiro poema de Luc Campello. Hoxe na Radio Fábrica de Poetas presentamos o derradeiro poemario de Luc Campello, Ben sabe o mar que posúe o botín de piratas. Agora vou vos ler un dos poemas do poemario, Se fósemos quen. Se fósemos quen, de abrir as comportas escuras do tempo, de correr a través do ouro, deixar ir os remorsos do corazón, coa súa salmodia de inverno longo. Se fósemos quen, despirnos de todas as idades, as vividas, as efémeras, e as que aínda están por vir, de deixar que os acenos dun sol benevolente saquen as últimas vaguas. Se fósemos quen, non tardaríamos en ver como viu Patrarca os ananos, os sombreiros de xigantes, ampliando a distancia da ollada, cun ollo hiperbólico máis grande que o corpo. Moitas grazas, Bruno. Agora, Pablo, Lorena e Natalia darános o tempo poético para estes días. Nesta semana, do 26 de xaneiro ao 3 de febreiro, hai menos 1 grados de mínima e 11 grados de máxima. Pero a mellor forma de dar o tempo na Radio Fábrica de Poetas é con poesía. Atopamos esta madrugada na Radio Fábrica de Poetas unha illa perdida. Armaremos de novo a gaiola, vai a sair o sol improvisado e desorientado. E por último, Carla e Sandra contarános as actividades do concello. As actividades en Vitiriz que se realizarán nos próximos días son: Mentes en Calma, é unha actividade de relaxación, meditación, autocuidado e moitas máis cousas. 10 sesións de 60 minutos os xoves, ás 6:30 na Casa Baixa. En febrero, os días 2, 9, 16 e 33, en marzo, os días 2, 16 e 30. Ciclo, Arredor do Miolo, programa de prevención e información sobre as problemáticas máis comuns da saúde mental. Adición ás pantallas e novas tecnologías realizarase o lunes 30 de xaneiro ás 6. Exposición tal como éramos, na Casa Habanera, exposición de fotos antigas hasta o 31 de marzo. O equipo Capaces realizará o vendres 27 ás 11:30 na Casa Habanera un encontro co grupo en memoria de Vitiriz. Realizarán un obradoiro de caixinhas moi especiais. Xa vos contaremos como foi ese encontro. E hasta aquí a nosa sección. E hasta aquí o noso programa. Outro día máis volvemos nomear o noso técnico de son, Juan. Agora o noso compañeiro Ángel tocará unha peza que se titula Trantanela de Henry Squire. Un saúdo e vémonos o próximo día.